Aqueles que se esforzaron en percorrer o mar, prestos pra acción sen vacilación a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo ceo azul. Era unha vez os exploradores. Sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude, a outra latitude, non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión, cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber, e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Vasco da Gama. Estamos nunha aldeiña de pescadores de Portugal. Grazas por axudarme, Vasco. Queres que vayamos dar unha volta? Sí. Por que non collemos esta? É a barca de Pedro. Sí. Estades tolos, co vento así non habemos poder volver á costa. Non te preocupes, son un bo mariñeiro. Pero o vento lévanos para mar aberto, mira. Ten razón, hai que dar a volta. Mira que sodes cobardes. Non vale de nada, non se pode navegar en contra do vento. Hai que virar. Hai que vir que? Déixame. Cuidado, imos virar. Poñedevos dese lado para facer contrapeso, senón a emborcar. Que foi o que pasou? Uns rapaces colleron unha barca e case emborcan. Uns rapaces? Foi o meu fillo? Non foi el. El estaba dormindo na barca. Menos mal que estaba aí. Sabe navegar. Vasco a ser un bo mariñeiro é moi hábil. Este rapaz que acabamos de ver na súa aldea preto de Lisboa logo vai empezar a viaxar e a viaxar moito. Achegas a fin do século XV. Cristóbal Colombo logo vai saír cara a América, as Indias, como se pensaba daquela. Pero os homes xa se aventuraban cada vez máis lonxe por terra e por mar, como Pero da Covilla, espía do rei de Portugal pola ruta das Indias, a das especias. Pementa, xenxibre, canela, cravo... Todo isto era moi prezado e moi caro naquela época. Pero, por que di que era caro? No mercado encontranse moi baratas. Hoxe en día sí, é certo, pero daquela eran moi valiosas porque en cada escala había que pagar nas alfándegas, ademais dos beneficios dos vendedores. E cando as especias chegaban a Lisboa... Bos días, necesito pementa e noz moscada. Pois desgraciadamente subiron moito, o transporte custa unha fortuna e tamén as taxas. A este paso van a acabar co comercio pequeno, meu señor. Canto é? Hoxe a pementa vale 100 veces o seu peso en moedas, sí, señor. 100 veces? É unha loucura. Pero que se lle vai facer? Faime falta. A noz moscada vale a metade do seu peso en ouro. Que quere que lle diga? É a taxa de luxo. Pero, padre, isto é ridículo. Sí, as especias teñen prezos moi altos. E se as fósemos buscar cos nosos barcos? É imposible, fillo, non sabemos nin onde nin como conseguilas. Algúns mariñeiros pensan que ya hai que dar a volta a África, pero ninguén se atreve a ir. Din que o mar se precipita ao baleiro, que hai monstros mariños que atacan os navíos. O capitán Gómez foi o que chegou máis lonxe e fixo pouco máis que pasar o Ecuador. Ja!
cando sexa grande seguro que está todo descoberto. Non, filliño, nin sequera demos chegado ao final de África. Despois do Ecuador está o descoñecido, a estrela polar desaparece. Desaparece? Sí, oíches falar da estrela polar? Desde logo, padre. Pedro explicoumo das tixolas. O das tixolas, conta. Ves esas estrelas? É a osa maior. Se multiplicas 5 veces o espazo entre as dúas últimas estrelas do mango da tixola, aí está a estrela polar. Indica o norte. A tixola pequena é a osa menor. A estrela polar está na punta do mango. Pero entendes por que a estrela polar desaparece cando nos achegamos ao Ecuador? Claro que sí. A Terra é redonda. Cando un vai cara ao sur, a estrela do norte non está á vista. E así foi como Vasco empezou a súa vida de mariñeiro. Participou en moitas expedicións. Anos despois, un dos seus amigos, Bartolomeu Díaz, foi o primeiro en chegar ao sur de África. E o Cabo das Tormentas pasou a chamarse o Cabo da Boa Esperanza. Vasco! Enhoraboa. Chegaches ata o Océano Índico. Ninguén chegara nunca tan longe. Seguramente podería chegar máis lonxe, darlle a volta a África, pode que mesmo ir ata as Indias, pero a tripulación non quixo, os homes estaban aterrorizados. Vasco, quen é ese home? Viñeches con el? Sí, é un mariñeiro xenovés, chámase Cristóbo Colombo. Hai moito tempo que intenta convencelo o noso rei Xoán de que pode ir ás Indias polos mares do oeste. Polos mares do oeste, que insensatez! Se se pode chegar ás Indias bordeando África, que vai pasar co meu proxecto? Fabuloso, é o que nos facía falta. Vide, amigos, mirad este mapa. É un documento secreto no que aparece todo canto se sabe do mundo. Debuxou o meu astrónomo aquí presente, Abraham Zacuto Ben Samuel, a partir de informes que nos foron chegando a través de Pero da Covilla sobre as Indias. Iso axudou moito. As Indias? Pero ninguén navegou nunca ata as Indias. Covilla fixo a viaxe en camelo ata Arabia. E os árabes deixaron. Diz que se disfrazou de árabe. Se é así, cando bordei África estaba máis preto das Indias que a de Portugal. Sí, segundo os meus cálculos, poderíades chegar en algo menos dun mes. É pensar que a miña tripulación non quixo. E isto que é? Este é un mapa descoberto por un dos meus capitáns. É un gran segredo. Así que non digades nada. Pero non son as Indias. Non, son terras novas. Non hai ouro nin especias, pero hai unha madeira vermella como unha brasa. Por iso lle chamamos Brasil. E que hai dese navegante que pensa ir ás Indias polo oeste? Como dis que se chama? Cristóbo Colombo. Engánase. Para chegar ás Indias hai que bordear África e navegar cara ao leste. Entendo que vos negásedes a financiar esa expedición, maxestade. Eu só confío en vos, nos meus capitáns portugueses. Agora Colombo ofrécelle os seus servizos aos españois. O 12 de outubro de 1492, despois de navegar 36 días, Cristóbo Colombo tocou terra. Pensou que estaba nas Indias, pero, en realidade, estaba descubrindo un continente novo ao que despois lle chamarían América. Os reis de España, Isabel e Fernando, foron falar co Papa Alexandre VI. Santidade, debemos protexer os intereses españois e católicos ao oeste do océano. A vosa santidade é español, seguro que nos entendedes. Escribe: Eu, Alexandre VI, declaro que todas as terras descubertas por Cristóbo Colombo pertencen a España, e as que se descubran ao oeste dos Azores tamén o van ser pola miña autoridade. Parece vos ben? Dame. O edicto. Enviáronlle o pergamiño ao rei de Portugal. Non estou de acordo. Os españois quéreno todo. Vou ir eu mesmo ver a Isabel e a Fernando para dicirlle o que penso. Damo outro mapa. Mira, Xoán, decretouno o Papa. É o normal. España é un país grande e por iso ten que recibir a maior parte. Portugal é moito máis pequeno. Enténdelo. Non estou de acordo. Se fai falta, teño unha frota poderosa e ben armada. Non o esquezas. Está ben, que queres? Quero que a liña de demarcación pase por aquí. Non vexo o que pretendes con iso. Aí non hai máis que auga. En fin, comprázote. Así, grazas ao tratado asinado en Tordesillas, Portugal quedou con Brasil xa que España descoñecía a súa existencia.
Tomei unha decisión, amigos. Vasco, vas dirixir a expedición ás Indias. Ti, Paulo da Gama, irás de capitán nun dos barcos. Ti, Abraham, aprenderáslle aos meus a coñecer as estrelas do hemisferio sur. Bartolomeu, polos teus coñecementos encárgoche que supervises todos os preparativos. Será mellor navegar pola Cruz do Sur. Manuel, meu curmán, logo me has suceder no trono, que non che esqueza nunca que o futuro de Portugal está máis alá dos mares. Carne salgada, galletas, sardiñas, figos, améndoas, cebolas, allos, mostaza, azucre, mel, fariña... Está todo. Decidido, vou embarcar no barco das provisións. E me aproveitar ben, podes estar seguro. Eu voulles organizar unha boa recepción en África. Os españois pagan ben, toma, para ti. A Igrexa dalle a súa beizón a todos os heróis que saen á aventura pola gloria do noso país. Temoneiro, rumbo ao sur. Todo o temón a estribor. Se bordeamos a costa, a viaxe vai ser máis curta e segura, pero os ventos van ser irregulares e as correntes han nos atrasar. Non a imos bordear, imos ir por aquí, dereitos ao sur, aproveitando os ventos favorables. Estaredes a uns 1600 kilómetros de terra firme. É moi arriscado, pero seguramente tes razón. Que Deus vos acompañe. E mentres... La Cruz. A estrela polar. Como di, capitán? Ven, achégate, rapaz. É a estrela polar. Indica o norte, logo a desaparecer porque nos achegamos ao Ecuador. E despois, como se vai orientar, capitán? Xo verás, xo verás. Como te chamas? Migueliño, e quero ser un gran mariñeiro. Temoneiro, rumbo sur-suroeste. Dixo sur-suroeste, habémonos apartar de África. Sí, rumbo sur-suroeste. Todo a estribor. Non o entendo. Por que viraron á dereita se África está á esquerda? Non viraron á dereita, viraron a estribor. Nos barcos á dereita chamas estribor e á esquerda babor. Vale, pois como sexa. Por que viraron a estribor se África está a babor? Foi unha decisión audaz baseada nos informes que trouxeran os mariñeiros portugueses. Vasco virou cara a mar aberto para evitar as correntes desfavorables que veñen da costa. Xa levamos 6 semanas en mar aberto. O capitán vai nos levar á morte. Debíamos dar media volta. Sí, podíámonos amotinar. Sí, tes razón. Sí. Non ves? O sol do mediodía non está sobre o horizonte. Xa pasamos o trópico de Capricornio. Estamos aquí. Entón hai que virar a babor e ir cara ao leste. Exactamente, así que vai dar a orde. Quen, eu? Virada a babor, rumbo ao leste. Agora Migueliño vai nos dar ordes. Son eu que nas dá. E digo que viremos a babor rumbo ao leste. Non perda o tempo. Sí, capitán, a orde. E no outro lado de África... Dime, falta moito para Mombasa. 3 ou 4 semanas, non hai presa. Levamos 3 meses en mar aberto e aínda nada. Isto é de tolos, van a acabar matándonos. Entón vamos aló.
Oh, capitán, mire iso. Son algas, a terra non está lonxe. Sonda. A orde. 104, 105, 106, 107, 108, 109, 10, 9, 8, 107 brazas de profundidade. Foi un éxito extraordinario que non se lograra ata entón. 3 meses en mar aberto sen máis referencia cas estrelas. E Vasco da Gama desembarcou case exactamente no sitio que quería, moi preto do famoso Cabo da Boa Esperanza. Foi un momento de grande alegría. Esta gañaches, pero aínda non dixen a última palabra. Vamos quedar algúns días para amañar os barcos e aprovisionarlos. A traballar. Ei, achégate aquí. Quere volver á súa casa, levo ala. Son moi amigables e non moi diferentes de nós. Gustaríame que nos levásemos ben. Pois, atende. Pequeno, os portugueses cheiran mal, moi mal. Queren vos roubar os colares, as pulseiras. Debedelos atacar coas vosas lanzas, así. Non é nada, só unha rabuñadura, pero non o entendo. Parecía que tiñan boas intencións. Non importa, temos provisións abondas e seguiremos rumbo ao sur. Mira, ese é o punto onde Bartolomeu Díaz se detivo hai xa 10 anos. E ninguén foi máis lonxe. Non, ninguén. Capitán, veña aquí, axiña. Vai, a sorte, por pouco non o perdemos todo. Non o podemos deixar aquí. Prendedelle lume. Fallei, volví fallar. Dentro duns días van chegar uns navíos portugueses. Tomaden. A bordo traente as preciosas obxetos de valor e ouro. Xa sabedes, facede o que vos dixen. Desembarcaremos mañá pola mañá. Oh, alerta! As armas, piratas, piratas! Levade áncoras! Di que un descoñecido chegou hai 2 días cuns ladróns e que lles pagou para que nos atacasen. Bandidos, quero saber cal é a cidade máis próxima ao norte. Pregúntallo. Malinde, a uns 45 kilómetros. Pois vamos para aló. Mira, teñen canóns, non son árabes, eles non teñen, deben ser indios. Pode que sexan cristiáns da India. Dispara os canóns. Fogo! Fogo!
Son indios, estamos preto do noso obxectivo. Necesitamos un guía que coñeza a rexión. Mira iso, canto ador. Cala, Paulo, debe ser o soberano do país. Que veña Ahmed, o intérprete. Bedisno Taj Mahal. Dache a benvida e invítavos a ti e aos teus á festa que vai dar na túa honra. Pregúntalle se me pode proporcionar un piloto para a ruta das Indias. Oh, he hopes you like peanuts and saffron in your curry. Oh. Ahmed, dime, onde está o piloto? Cando acabe a festa. Pero que pasa co piloto? Logo ven. Ahmed. Oe, Ahmed. Xera abonda, seguídeme. Oh, my goodness. Oh, O sultán anda buscando o seu conselleiro, un gordiño con barba, vístelo. Vaille dicir ao sultán que lle cambio o conselleiro por un bo piloto. O sultán manda o seu piloto máis experto, coñece todas as correntes, illas, arrecifes e bancos de area. Chábase Ibn Mayid. Vale, devolvemos o conselleiro. Onde vas, Ahmed? A festa aínda non acabou. Enganaste, para ti acabou. Marchamos, Paulo, leva este home a terra e reúne todos os mariñeiros. A ver se este piloto é tan bo como din. Este é o mapa, dime, que ruta hai que seguir? Anakalata mua, canala tata. Rumbo nordeste. Xa oiche, rapaz. Rumbo nordeste! E non che esquecería nada. Pois sí, claro. Levade áncora rumbo nordeste! Diante hai arrecifes e bancos de area. Hai que rodealos polo norte. Logo habemos volver ver a estrela polar. Volvemos cara ao hemisferio norte. Calcuta, debemos presentarnos ao Zamorín. Que é un Zamorín? O soberano do país. Gustanlle moito as celebracións. Ah, e a el tamén. É fantástico, mira, nunca vira tantas especias. Pimenta, noz moscada, xenxibre e pedras preciosas, esmeraldas, diamantes, rubís. Muy ayahayam. O rei quere saber que intencións tes. Desde logo. Dillo ao rei que me manda Manuel, o rei de Portugal, e que desexamos ferventemente establecer con el relacións amigables e comerciais. O soberano comunícache que és benvido, di que o rei é amigo seu e que lle mandará os seus embaixadores. Calcuta, as Indias, despois de atravesar Asia, Marco Polo chegou ali 2 séculos antes. Un século despois, os xuncos de Shanghai estiveron ali tamén. E agora Vasco da Gama, grazas a él, abriuse a ruta das Indias. Os tesouros do Oriente foron chegando ás moreas. Agora, as rutas do comercio e a civilización ían cambiar de rumbo. A viaxe de volta foi difícil, moi difícil, e morreron moitos homes. Sí, foi un triunfo e tamén unha fazaña.
Percorreran 12.000 kilómetros, 3 veces máis ca Colombo, e en varias direccións, vencendo ventos e mareas. Podías poñer unha bandeira de Portugal aquí, non? Pois eu penso que se pode ir daqui a aquí dando a volta polo oeste. De veras crees que...? Sí, que se pode dar a volta ao mundo. Oi, rapaciño, esa é unha idea moi interesante. Como te chamas? O meu nome non vos vai soar. Chámome Magallais. Sí, Fernández Magallais. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar.